Señoras e señores, moi boas tardes. A Televisión de Galicia ten a ledicia de presentarles a primeira programación da súa historia nesta víspera do 25 de xullo, Día de Galicia. Señoras e señores, dentro de un momento ofrecémosles a curtometraxe galega Mamá Asunción, dirixida por Chano Piñeiro. O Ballet Galego de Rei de Viana foi a primeira actuación musical da Televisión de Galicia. Brasil, país musical de seu, preséntanos agora a unha das súas millores intérpretes, María de Gracia Costa Pena. Señoras e señores, na nosa programación de noite ofreceremoslles de seguido a película española Solos en la madrugada. A súa protagonista, Fiorella Faltoiano, fará a presentación dirixida especialmente aos espectadores da Televisión de Galicia. A todos os galegos, boas noites e felicidades por a súa nova televisión. E rematamos xa o avance informativo cas noticias do tempo. Mañá está previsto que aumente a nubosidade en Galicia e Asturias.